Danan Santiago de Compostela e Música na Televisión de Galicia. Desta volta, os seguidores do icónico Rafael están de sorte. Non un senón dous son os programas desta casa polos que pasará a estrela da canción. E escoiten, mañá estará en Luar, entre outros artistas, pero xa está grabando un inimitable en Ferrol, que se emitirá próximamente nesta casa, na Galega. Yo soy aquel que cada noche te persigue. Encantados de que nos persiga, único, incombustible, Rafael é aquel que os seus 76 anos segue sendo aquel. O mesmo que... é, sen lugar a dúbidas, inimitable. Por iso non podía faltar no programa Inimitables da Televisión de Galicia e por iso o noso compañero Arturo Fernández, presentador e guionista de Inimitables, non dubitou en ir recibilo ao aeroporto da Coruña esta mesma mañá. Por certo, le voulle un agasallo. Isto é un regalo de Galicia, tiene moito arte, porque tenemos unhas galletas hechas con leche de vaca que les pusieron música en la granja, una sinfónica. No sé si les habrán puesto alguna canción tuya. Canción súas, as que están soando esta noite na grabación intramuros no Teatro Jofre de Ferrol, onde dende esta tarde se concentraban seguidores que non querían perder a oportunidade de ver un dos grandes que despois de 6 décadas sobre os palcos segue dando moito que falar. Non por casualidade as entradas para a grabación esgotáronse en só 2 horas. Un inimitable único, pero un inimitable do que polo momento pouco sabemos. Ay, ¿qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Puede ser mi gran noche. Que vai ser unha gran noite está asegurado, que a veremos próximamente na Televisión de Galicia tamén. Só queda saber se o espertar a súa vida saberá algo que non coñece. Galicia coñece a ben. Dos misterios que fala poderemos preguntarlle mañá no Luar, onde volverá a facer gala da súa voz e da súa impronta inimitable.